Mari Carmen Vidal Franco es cultivadora de camelia y es de Arcade. Sí. ¿Cómo veu este ano a camelia? Este ano miro unhas camelias preciosas, unha calidade impresionante a pesar do tempo, que xa mañá tomei unha olladura para collelas, pero bueno. Son chulísimas todas, pero hai unha competencia impresionante. Vostede ten os seus pequenos trucos para traer as camelias no seu mellor estado, a que sí? Home, non, pero esta que florece sempre despois da exposición, tuve na que ter tapada 2 meses e pico, pa estas 4. A partir de agora, dá cantas que ir. É máis difícil manter as brancas que as... Sí, porque se oxidan con unha facilidade impresionante. E vostede, por exemplo, cantas camelias ten? Blancas teño 3. E logo das outras, das... Despois das outras eu debo de ter entre todas 20 camelias. E a primeira vez que se presenta ou non? No, xa vai coa sexta vez, me parece. Algún premio? De 6 veces que me presentei, ganei 5 veces. Distintas categorías. Entón este ano esas brancas teñen que levar premio? No, este ano non sei. Porque este ano, co traballo que me deron os corros, non sei, co cachondeo que me traen todo o ano cos corros, que por menos. Moi ben, moitas gracias. De nada.